No século XIX, pero con antecedentes antes, vou deixar de lado os antecedentes, no século XIX constituíanse unha serie de ciencias, e entre elas están estas. Unha delas é unha ciencia que nace por unha razón. Os europeos no século XIX, igual que fixeran xa no XVI, os españois e os portugueses, no século XIX empezan a expandirse fora de Europa. No século XIX saben ustedes que cando se reparte África, se constituyen unha serie de imperios coloniais en África, pero no século XIX cando tamén os ingleses constituyen o imperio da India. En fin, cando tamén ingleses e franceses se establecen en Oceanía. E iso fai que os europeos entren en contacto cunha serie de povos de África, de Asia, de Oceanía, que eles van a considerar povos primitivos. Povos que teñen un nivel cultural que para un europeo parece un nivel cultural moi antiguo ou moi atrasado ou moi tal. Por outra parte, no século XIX produce tamén outro fenómeno que todos ustedes coñecen, e é que se produce a expansión en América do Norte desde o este cara ao oeste. Eso que vemos tantas películas da conquista do oeste, non? E iso tamén leva a que os europeos afincados no que hoxe son os Estados Unidos ou Canadá entren en contacto cun montón de povos, eses povos que chamamos vulgarmente povos indios tamén, non? Esa vez de contacto co outro. E entón é lóxico que xurda entre eses europeos que empezan a vivir esas experiencias, que xurda o interés por estudiar a cultura, as formas de ser, as ideas, as crenzas ou a tecnoloxía que teñen eses povos. Entón, os primeiros que fan? Os primeiros que fan é describir. Escribir é facer unha descripción das cousas que ven, das costumbres que ven, da maneira de vestir, dos obxectos, etc. Entón, cando se moven a ese nivel descriptivo, que o que se limitan é a observar unha cousa e describila entre eses povos primitivos, dicen que están facendo etnografía, a descripción dunha cultura de un pobo distinto do europeo, dunha cultura distinta da civilización europea. Pero a vez que pasa eso fora de Europa, dentro de Europa pasa outra cousa, e é que por esa mesma razón empeza a haber unha serie de señores en Europa, de investigadores en Europa, que se empezan a dar conta, pero é que tamén en Europa, entre os campesiños, entre os mariñeiros e entre os artesáns, quedan unha serie de tradicións que se transmiten de palabra, que non están escritas, e que tamén son fenómenos de cultura interesantes. E entón empeza a haber un desexo de recoller tamén esas cousas. E entón empezan, por exemplo, os irmáns Grimm en Alemania a recoller contos populares. E empeza a facerse toda empeza a aparecer todo un desexo de recoller esas cousas que ao principio se chaman antigüedades populares. A Academia Céltica, que nace, por exemplo, en Francia a principios do século XIX, falleso, os irmáns Grimm falleso, tal. Pero a partir de mediados do século XIX aparece un señor, William Thoms, en Inglaterra, que decide que todo eso pode levar un nome. E claro, como ele era inglés, ponlle un nome inglés, folclore, o saber do pobo. Entón temos, por un lado, a etnografía, cando se estudian os povos de fora. Por outro lado, o folclore, cando se estudian as costumes transmitidas oralmente dos povos europeos. Claro, unha vez que describimos todo eso, hai que comparalo para ver en que cousas se parecen uns a outros. Si collemos todos eses datos recollidos pola etnografía e o folclore e os comparamos, entón empezamos a facer etnoloxía. E por último, si pretendemos construir unha teoría válida para toda a humanidade a partir de todos eses datos, estaremos facendo antropoloxía. Non sei se me aclarei así de unha maneira moi sinxela para ver como en realidad nos movemos nun escalón descriptivo a nivel de etnografía e folclore, nun escalón comparativo a nivel de etnoloxía e nun escalón xa de interpretación a nivel da humanidade no campo da antropoloxía social, se facemos máis fincapé na sociedade, ou cultural, antropoloxía cultural, se facemos máis fincapé na cultura.